Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, o doa cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Din que o porco ten 40 sabores. Alguén debeu contalos. E Madia leva, porque o porco foi a primeira achega de proteínas para a xente deste país noso. O porco é o rei da mesa, da festa e moi especialmente do entroido, que ven ser a Pascua do inverno, hostil á prometedora primavera. Con discreta presenza, obrigada no doa a doa do caldo diario ou protagonista ou fano na mesa farturenta, o porco é un verdadeiro animal de compañía, no que, pra súa desgraza, recaeu sempre a responsabilidade da nosa subsistencia. O cocido era unha maravilla, sabía, porque agora os cocidos de agora non me gustan como os de antes. Era un cocido tan xeitado. Porque aqueles veiños, digan con que eran, tiñen unha man preciosa para cociñar, non? O cocido, pois, sempre sabía frescura. O cocido, bótase a carne que se lle queira botar para según os comensales, a carne, non? Bótanselle garbanzos, bótanselle fabas, bótanselle depois patatas, cando está cocido. O garbanzo é o máis duro, non? El pote gallego, que era el que se hacía en Galicia, no se hacía cocido. Pues se le echaba, si tenía el morro, la oreja, la cachada era lo máis rico. E botámoslle tamén ali un hueso de carne de xamón para facer un caldiño ben feito, que lle dá gracia. E despois faiselle un frito con aceite e allo e unha pouca cebola. E tamén se lle bota un pouco de perexil. Y luego se echaba los grelos, patatas, el unto y se hacía un caldo. Hay un cachito de carne de ternera. Si, o que vai a Portaboada, o caldo dos huesos, se buscades de preguntar, xa veredes como din que é un caldo a todos lles gusta moito. Fanse orellas e filloas. E a veces, agora non, pero antes iba unha señora, teñen ido dúas señoras, que me acordo eu, levaban a sartén, levaban leña, levaban a masa para ali, para o sojo da bola, poñeban unhas pedriñas que había ali, e facían fillosos, e todos a comer fillosos ali, que facían esas señoras. Untabañe co touciño, así un pouquiño as casas, unha masiña moi fina, entón se botabas naquela casa, se iban sacando, virando, faxese platos de filloas. Antes facíanse na sartén, eu ainda fago agora. Moitas veces na sartén. E hai que velas que parecen da pedra. Porque as da pedra tiñan moita fama, tiñan e tena. Desapareceu e agora volviu a aparecer. A filloa feita na propia pedra con leña de carballo por debaixo. Tamén se hacían hojas de limonero en la masa y se freían, y usted no sabe lo que ricas que estaban. Crujían así e eran riquísimas. As orellas fanse como a masa dunha rosca. E despois estiranse así ben estiradiñas e póñense na sartén chea de aceite. Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. O día da matanza era costume faer o cocido e o fígado encebolado. E ao día seguinte, cando se abrían os porcos, que era cando se quitaba xa o raxo e eso todo, entón era cando se faía a festa máis grande. Nas festas comíamos, pois facíamos un cocido con lacón, cachucha, e unha pouca carne fresca, carne de falda, e tamén cociábamos un polo. Entrou por regional comíase moita carne de porco por esos días, era a festa que se facía. Unha cachucha, unha parte do touciño boa,
carne, chorizos. E despois facíamos un roscón que os facía eu tamén. No forno noso, tamén o facía. E dábamos iso, e facíamos por aí un brazo, ou ya así un brazo gitano. O cocido, como se facía tradicionalmente antes, que poucas veces o había, era feito nesas festas patronales ou en contadas ocasións, como diríamos especialmente un día de carnaval. No carnaval comíase porco, porque xa se di, adiós mártir de entruido, adiós meu amiguiño, miña nai non matou porco, eu non provei o touciño. E despois, santo cocido, pero todo o ano non se lle vía máis o pelo. A comida típica do carnaval era o lacón con grelos, cos chourizos, cos garbanzos, despois con filloas, que non, mellor dito con freixós, porque as filloas e os freixós non son o mismo. Ti non pensas que sempre é mártir de entruido, que tamén ven corta-feira de ceniza, que na corta-feira de ceniza é vixilia, non se pode comer carne. Doa, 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 eres costureira, o outra traballaba na leira, doa, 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 doa. O entroido é unha festa, como se sabe, para botar a barriga de malano antes de que veña a Coresma. Pois, entón decían, o entroido vaise, se vai deixai no ir. As berzas da miña horta quedan chorando por il. Porque, claro, as berzas sin a grasa non saben ben. E como despois non se podía comer a carne, pois había ese dito. Eu acórdome dos entroidos que se facían moi populosos cando a República. Sí, en todas as parroquias facíanse comparsas. O entroido estuvo prohibido polo réximen de Franco, de modo que apenas había en Galicia, había Cádiz, Santa Cruz de Tenerife, teñan algunha licencia. Aquí tiña Pontevedra, tiña algunha licencia para celebrar o entroido, pero mediante un eufemismo chamóselle festas de primavera. Seguiuse facendo durante a dictadura, pero xa con menos... Por Xinso de Limia, por aí, parece que sempre tuveron, como de outro, máis ou menos foron tirando. Non había libertade de expresar nada, nin de dicir, nin de vestir, nin de disfrazarse, nin de... Os disfraces, eu acórdome que era, unha cousa totalmente prohibida. Que tivese a audacia e a coraxe de disfrazarse, o mellor era castigado si había un caciquiño a cuseta que pertencera ou tuvera relación con alguén da faranxe de máis. Os das máscaras, máscara fora, e cuidadiño, se se falaba mal, ainda se iba ao cuartel. Houve tempos que non deixaban tapar a cara. Non tiña que andar ca cara destapada. Eso sí. Vestíanse de trapos a xente, pero ca cara destapada. Porque nestes mesmos momentos son moi peligrosos, porque nós os de fora nos vemos e ven, danche un tiro por fora e non sabe quen é. Doa, doa, aldea Mara se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba as patacas, doa, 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 doa. Os carnavales había xente que lle dedicaba unha atención importante. Había uns señores maiores, tiñan moito humor. A veces levaban, despois iban eles disfrazados, levaban unha escala, facían el demonio, subíanse ali a aquela casa, facían rir a xente, iban disfrazados, nadie sabía quen era. Bueno, sabían porque xa sabían quen era, non? Eu tiña unha tía que lle gustaba moito disfrazarme cando era pequena, polos camiños ali, a correr, con 4 trapos vellos,
Eu disfraceime unha triste vez. Unha vez só. Bueno, no meu tempo ao entroido non se lle dá moita importancia, nada máis que os rapaces vestímonos de choqueiros e facíamos tolería por aí. Tapaba a cabeza cun pano a cara, deixáballe 2 buratiños para poderes ver cos ollos, e a cara tapada ninguén se conocía. Había quen iba con unha roupa bella, había un señora que levaba, vestíase con unha sábana blanca, asustaba a xente. Piñamos a cara pintada, porque non había moitas caretas destas de carnaval. Algúns tiñan, pero outros non. Eu non a tiña. Fixeron collares de fabas negras e blancas. Tenía un amigo que lo disfrazaba, buscou unha piel de oso, así como una piel de oso, y lo vistió de oso. Y él era como del circo, lo iba diciéndole que hiciera cosas así por todo el pueblo. Puña uns dentes de cebola, andaba así coa cebola aquí nos dentes, así. Andábamos detrás das rapazas cos fachizos de palla, o día dos compadres. E no carnaval, pois, andábamos tirándonos auga uns aos outros. E vestíámonos, atirábamos dices uns aos outros, e pintábamos, bueno, pasábámoslo moi ben.